A parroquia de Carreira acolleu unha nova edición da Carreira Popular da Guía, marcada este ano pola homenaxe á exatleta María José Martínez Patiño e pola participación de preto de 300 corredores. A Carreira Popular da Guía celebrou unha nova edición coincidindo, como xa é tradición, co Día das Letras Galegas. A proba, organizada pola Asociación de Veciños de Carreira, reuniu a atletas de todas as idades nun percorrido de 6,6 km polas principais zonas da parroquia. De entre os case 300 participantes, o corredor máis rápido da carreira absoluta foi Alberto Ribeiro Lampón, da categoría sub-45, que completou o percorrido cun tempo de 21 minutos e 19 segundos. Tras el chegaron Jesús Patiño Ríos, vencedor en sub-20, e Jorge González Mariño, primeiro clasificado en sub-35. Un dos momentos máis emotivos da xornada foi a homenaxe á exatleta María José Martínez Patiño. A organización destacou a súa traxectoria deportiva e o seu papel como referente do atletismo feminino, outorgándolle así unha placa conmemorativa diante de todos os asistentes. A entrega de medallas, a música en directo e unha gran paella popular puxeron o broche final á celebración.